A ver, Manuel Tamar, esto como é caldo. Pulpo, lacón con grelos, o flan que non se viu, pero que comeste flan tamén. A ver, hai que convencelo, non? É un cociñeiro... Tiñamos fame. Tiñamos fame. É unha honra homenaxe a Galicia que lle Hombre, fixestes claro. con este manxar, Sí, é o mellor. Asenta o caldo. Mira que cariñas temos agora. Mira, puxose bo día, de feito. Pero sabes, gústame, porque normalmente cando chega este momento de despois do xantar, que é unha experiencia que se repite sempre, todos os anfitrións fan, a xente suele estar como máis cansada, quere sesta, pero vos vístevos arriba, agora estades motivados máis. Sí, eu creo que... Foi o viño. O viño, foi o viño. Sí, pode ser que fose o viño, sí, sí. E a comida, a ver, Manuel, que tal? Como foi? Que ti tiñas ganas de probar o 16? Tiña ganas de ir ali porque moitos amigos van ali e sempre que chamaba estaba cheo. Pero xa me dixeron o truco, entonces... Ahora xa sabes, xa sei. podes vir cando Ahora xa podo queiras. vir cando queira. É rico, non? É maravilla. É que o caldo é a miña comida preferida. Foi comer caldo e agora Sí, sí. estamos aquí, que xa sin chaqueta, estamos todos a gusto, para a última experiencia, que nesta, pois 17 minutos 57 segundos, Bueno. si facemos as contas, quedache algo máis de 12 minutos. Suficiente, suficiente. Chega. Sí, sí, eu Pero creo mira que onde estamos, Estamos aquí ás portas do Museo do Pobo Galego. Que pedazo de sitio para levar o teu invitado hoxe. Sí, home, eu creo que hai que seguir facendo patria e o Museo do Pobo Galego, pois é... Pero hai tantas cousas que ver aí dentro que eu non Bueno, sei se 12 minutos vanche chegar. O que poidamos, o que poidamos. Sí? Estáis sí, sí. preparados? Vamos. Que a ver se vos dá tempo dese paseo tamén, que algo me Por dixeron aquí dun cerquiña. paseo que querías facer Sí. por Belvís. E agora que está bo tempo, eu creo que é fantástico. Bueno, pois veña, non vos entreteño máis, entrade, o que sí, agora xa a comunicación vai ser escasa, se acabas o tempo, aparezco e aquí non se fai Vale, nada máis. pois imos rápido, entón. Veña, Veña. pa dentro. Ala. Vamos. Vamos o tempo, claro. O museo é un sitio, ademais, no que vas a acabar ti estando, non? Este museo, quero dicir. Bo día, benvidos ao Museo do Pobo Galego. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, vamos a facer un percorrido polas salas. Empezamos por aquí, pola planta cero, que está a Sala do Mar. Despois, ali ao fondo, vamos a encontrarnos a escaleira helicoidal, que é a única que temos en Europa. Que bonita gamela esta. Sabes para que eran estas cousas? Nunca o viches? Pa trenzar ou que? Sí, para coser as redes. Reveiras, sí. Eu acórdome de velas en Portonovo. Todas Reveiras? Sí. Manuel é unha persoa que colecciona todo o que pode arte, de xente de oficios, foi bastante especial visitalo con él por primeira vez, sí. Agora o que estou manexando máis son lanchas de, sabes, de outro tipo, rápidas e tal. Cuanto máis rápidas e silenciosas, con espacio. mejor. Aquí ahora mismo estamos no claustro. Temos o claustro baixo e na planta arriba tamén está a continuación do claustro. É de finais do século XVII e foi feito por Domingos de Andrade. Por aquí, se vamos por aquí, temos a escalera helicoidal, que é a única no mundo, e as hélices son 3 hélices diferentes que dan a diferentes partes das salas e diferentes partes do museo que non se cruzan entre elas, é o que teñen. Entón, se queres, pasamos por aquí e vamos vendo. Vamos. As escaleiras están numeradas, cada unha vai a un sitio diferente, non se entrecruzan, bueno, sabedes que non hai eixe central, e os peldaños van montados uns sobre os outros e van, o sea, facéndose de máis a menos e a forma de que aguanten o peso para non ter que facer a hélice principal. O claustro, que hai moitos claustros bonitos, pero a escaleira eu flipei. E mirabas para aí, isto é increíble. Estás tipo no exterior, non? Na zona segura. É que está peldaño sobre peldaño, apoian unos outros. Dá a sensación que fai un pouco así, non? Como que apoia ali, como que baixa un pouco, non?
Visita improvisada, que aquí onde a miña primeira escola de teatro. Os inicios. Sí, emocioname un pouco. Que tal? Noto-che emocionado. Pena que como improvisado non está Carlos, o meu mestre, bueno. Non. Pois mándalle unha aperta. Espazo Aberto, que como se chama a escola, foi a miña primeira escola de teatro. Home, aí Tamar emocionouse, Mira que sonrisa se lle pon. Sí, e a nós se nos pon o velo a él, porque foi unha persona tamén moi especial aquí durante a formación, non despois xa ao facerse, cando se fixo coñecido, senón cando ele estaba aquí. Sí, sí. Eu, coa interpretación, sempre fui moi... Deume moito pudor considerarme actor, ata eu lembro que realmente dicir son actor, creo que xa levaba 10 ou 15 anos exercendo como actor. Claro, lembro igual, que como estaba. Bueno, cambiou un pouco, pero... Pois nada, pasa a vela, se queres, a recordar. Sí, había tempo. Volver a casa a primeira escola pois é moi especial tamén. Foi unha persoa moi querida e bueno, que tuvimos moi... Ai. Pois vamos a dar un paseo e salimos. Pareceme que ese recordo para el vende moi ben. Bueno, isto non estaba. Sí, señor. Moitas horas de ensaio e de clases con Carlos Neira, que foi o meu primeiro mestre. Mira, de aquí se ve Belvís. Aquí corríamos horas e horas de sudar, de traballar, de mogollón. Momento nostalgia. Digo, a ver se nos vemos pronto. Sí, claro. Moitas grazas. Hasta luego, niño. Chao. Ui. Tamar, escoitasme? Sí, dime, Noelia. Mira, é que quedanse solo 5 minutos, entón non sei se che vai dar moito tempo de ir ata Belvís. A ver, liámonos un pouco porque pasei pola miña primeira... Pero chegamos xa, chegamos en nada. Debería pararse o tempo porque atopeime con xente, unha cousa de educación. Sí, claro, o da educación está moi ben, pero penso que Manuel vai quedarse en ver Belvís. Chegamos xa, chegamos en Verás. nada. Veña, grazas. Hasta logo. Chao, chao. Viñemos do barrio de San Pedro e agora estamos na zona de Belvís, este é o parque de Belvís. Me parece moi bonito e a vista que hai da cidade non é tan coñecida, non? Aí está a catedral, aí está a plaza, está ao lado. Eu non estivera nunca aquí. Cando ves vas pola zona bella, vas á catedral, vas aos sitios... E ahora vin cousas, esta zona que non a conocía, mira. Tes que sair do barrio de San Pedro e camiñar un pouco, é como se a cidade che dese unha especie de regalo por esforzarte. É que Santiago é alucinante. Vamos a interrumpir este paseo maravilloso que estades facendo por Belvís. Escasiño, porque perdiches un pouquiño de tempo polo camiño, pero chegamos ao final do tempo, misión completada con bastante éxito. Pois eu creo que sí, moitas grazas. Por o momento, as 4 experiencias, ben, non? Esta última tamén sin problema. Esta última é espectacular, porque esta zona eu non a conocía. Chulísima. Sabía que che ia gustar. Parabéns, Tamar, porque a verdade é isto de que controlabas ben o tempo, bastante ben, porque fixeches todo máis ou menos sobre os 15 minutos. Sí que ao principio dixéchesme que che chegaba media hora e ao final consumiches a hora completa, Hai que aproveitar, non? Que non se está todos os días en Santiago así con Manuel. A primeira de moitas, espero, así que... Sí, seguro. Moi bo guía. Sí, damos ya aprobado Moi como bo guía guía. turístico. Gracias. Bueno, pois mira, de momento abrázanse, pero a ver que pasa na decisión final.